Regresa o Festival Pedra para encher de actividades culturais gratuitas o rural do Val de Ourense. Todos os anos queremos visualizar un patrimonio, non? Pois, fomos patrimonio arqueolóxico, antropolóxico, diferentes proxectos nesta liña, e este ano unha cousa que queríamos resaltar é a riqueza dos programadores e da xente que traballa a cultura na contorna do Val de Ourense. Sempre dicimos que Ourense agora mesmo non ten unha programación cultural como tuvo en tempos, pero tamén unha oportunidade para mirar o que está facendo xente moi cerca de nós e para irnos un poquinho ao rural de Ourense, que Ourense tamén ten rural. A edición de 2025 contará con máis programación musical e teatral que nunca, sen renunciar ás actividades en torno á arqueoloxía e o patrimonio inmaterial, que xa son a marca diferencial de Pedra. As actividades comenzan o venres día 12, coa visita ás escavacións do Castro de Trelle. Desde o COVID notamos que a xente do eido rural da nosa zona empezaba a interesarse sobre todo polo pasado, polo patrimonio, e nós capitalizamos un pouco ese sentimento, esas ganas de coñecer, de camiñar, coñecer o entorno máis próximo. Nós somos afeccionados, tamén estudamos historia, gustanos o entorno rural e coñecer estas historias, entón quixemos polas en valor a través de redes sociais, de vídeos que estamos facendo, de actividades, de recuperación de camiños tradicionais, por suposto, a nosa principal campaña que fixemos o ano pasado foi a primeira excavación do Castro de Trelle. O Castro de Trelle, como decía Pablo, é un punto privilexiado que ten unha visibilidade que se ve dende case toda a provincia de Ourense. Entonces, a xente é un bon momento para que esta actividade, para que se achegue o venres para poder coñecelo, e así tamén é unha montaña que no momento que te fixas nela vala ter presente todo o día da tua vida, porque vala a ver, non? Pedra desenvolverase ata o 20 de setembro. Contará con 4 xornadas e 2 sedes, Loiro e Trasalba, onde se vai presentar a reedición do facsímil da revista literaria A Bisbarra. Desafortunadamente, en casi 40 anos, hai moitas cousas que non melloraron e entón, velo así, poder tocalo, poder lelo, e poder non telo nas túas mans e darte conta desa realidade que non mudou en 40 anos, penso que ten moito valor, non? Agora de, facernos reflexionar sobre en que punto estamos e hacia onde queremos ir. É unha reedición que, ademais de todo o que acabo de dicir, que ten un valor político, social e cultural, para min importantísima, aparte unha edición moi bonita. Entón, ten moito gusto, en sí, xa vos digo, o fanzine é moi chulo, quedou super ben, e penso que teso tamén, a hora de telo nas nosas mans, casi unha peza de coleccionista.